A visita do Grupo Parlamentario Popular a Lalín este luns comezou cunha reunión cos representantes dos tres sindicatos agrarios e das formacións Comisións Obreiras e UGT. Logo trasladáronse ata a fábrica de géneros de Punto Montoto para visitar as súas instalacións, guiados polos seus responsables. Tras a visita, comparecencia al rolda de prensa acompañados dos representantes populares da Golada, Dozón, Rodeiro e Lalín. O voceiro Ruiz Rivas asegurou que o seu grupo vai instar a Xunta a que considere a posta en marcha dun plan de dinamización turística. E o sector servicios, que é o sector do turismo, o sector que xenera riqueza a través de que outros visiten esta localidade e a localidades da comarca, pois se pode axudar ni máis ni menos a través dun plan de dinamización turística que o Grupo Parlamentario vai a levar ao Parlamento para que, en definitiva, o que son todas as patas que conforman a mesa da economía de toda esta comarca podan se ver pois complacidas. Neste senso, os populares tamén van a apoiar a declaración da Feira do Cocido como festa de interese turístico nacional.